Abrimos agora capítulo de resultados con dous actividades que teñen moito en común. As dous van de raquetas, as dous tiveron campeonato de España por autonomías. Principiamos falando de pádel. As nosas mellores raquetas, moitas delas ferrolás, disputaron este campeonato en terras alicantinas. E a cousa foi ben, en boa medida, gracias á participación dos nosos. As mulleres lograron o ascenso á máxima categoría, mentres que os homes a piques estuveron de subirse ao podium, precisamente entre os mellores. Foi unha fin de semana intensa de bo pádel onde os nosos deron a cara. As mellores raquetas do pádel nacional tiñan unha cita tan interesante como exixente a pasada fin de semana. Desprazáronse ata a localidade alicantina de La Nucía. Alí, nas 12 pistas das instalacións Padel Point, tivo lugar o campeonato de España por seleccións autonómicas, unha das competicións de toda a tempada máis agardada polos deportistas e tamén polo público. A Federación Española fala de máis de 1.500 persoas as que pasaron polo torneo ao longo dos dous días de actividade. Galicia non podía faltar a esta proba e a representación de Ferrol e a comarca tampouco. Tivemos xogadores e xogadoras en ambas categorías que loitaron por diferentes obxectivos. E podemos dicir que estes foron cumpridos case na súa totalidade. Despois de moitas horas de pádel, de máis de 200 partidos, de preto de 350 deportistas, as galegas acadaron o ascenso á máxima categoría, mentres que os galegos a piques estiveron de entrar no podium de honra. No caso das primeiras, a delegación departamental era ben numerosa. Malú Reicabarcos, Silvia Arroyo e Isa Domínguez deixaron en bo lugar o pádel local, sendo pezas fundamentais para o éxito irmandiño. O certo é que antes de arrancar o nacional xa partían como favoritas. O feito de ser cabezas de serie lles evitou entrar nos cuartos. Nas semifinais desfixéronse con solvencia de Cantabria por un claro 3-0. Máis apretada estuvo a final, a que as nosas sufriron para superar por 2-1 a Murcia e lograr así o tan desexado ascenso á primeira división. Unha categoría na que xa están e continuarán os homes. En ese combinado tamén había cor ferrolá, gracias a Mateo e Josito García de los Reyes e Ángel Suances. Eles sí tiveron que xogar o cuartos de final onde deixaron na cuneta a Euskadi por 4-1. As semifinais xa foron outro cantar e Galicia sucumbiu ante o poderío de Cataluña tamén por 4-1. Os catalanes serían a postre os campeóns deste campeonato de España. Deste xeito, os galegos quedaron destinados a loitar polo bronce, en fronte á potente selección madrileña, e non houbo demasiadas opcións para subir o podium, xa que os madrileños dominaron cada partido ata deixar o marcador nun claro 5-0. Iso non afea a notable participación do combinado que entre os mellores do país demostrou estar a altura. Ademais de competindo en torneos de xeito individual ou organizando citas na comarca para seguir extendendo o pádel, os practicantes locais a máis alto nivel tamén teñen éxitos a ter en conta a nivel nacional. Foi esta unha boa experiencia que agardan regresar a vindeira edición para representar a Galicia neste campeonato de España por autonomías. E coincidindo no calendario co seu irmán pequeno, o pádel, tamén houbo tenis a nivel nacional, con ese campeonato por autonomías. Tenis en cadeira de rodas. E iso é sinónimo de falar de Álvaro Illobre, que formou coa selección galega nesta importante cita. Os irmandiños acadaron o subcampeonato, gracias en boa medida á participación do tenista Aresán. Eso sí, na final, igualada, caeron ante a selección madrileña. Galicia só puido demostrar parte do seu potencial dentro do panorama tenístico nacional. A selección galega de tenis en cadeira de rodas non puido revalidar o título acadado fai 12 meses en Santander, pero fíxose cunha meritoria segunda praza no Campeonato de España por Comunidades Autónomas da disciplina. Os irmandiños coláronse na final dun torneo cunha menor participación que en edicións anteriores, pero caeron na final ante Madrid. A competición tivo lugar nas pistas da cidade deportiva de Cáceres. Os representantes galegos foron Álvaro Illobre, da ADM Ferrol, e Juan Gutiérrez, dada a ausencia final de Martín Varela, o número un galego, que se notou, lóxicamente. Como dicíamos, a crise estivo presente o apretado do calendario tamén. Este ano só participaron 5 comunidades autónomas, Galicia, Madrid, Aragón, Extremadura e Castela León. Nosos partían como segundos cabezas de serie do cadro e no sorteo tocoulles en sorte xogar ante os anfitrións, os extremeños, que gañaran na previa. Gutiérrez venceu en 2 sets a Juan Rodríguez, mentres que Álvaro Illobre endosou un dobre 6-0 a José Manuel González. Xogaron o dobres como adestramento para a final onde tamén gañaron por 6-2 e 6-1.
Precisamente, o título de campeón tamén tivo que decidirse no partido de dobres, debido a igualdade nos enfrontamentos individuais. Alí, o madrileño Rubén Pérez comezou gañándose o encontro, imponiéndose a Juan Gutiérrez por 6-1 e 6-3, mentres que Álvaro Llobre salvou os mobles, establecía o empate despois de derrotar a Roberto Chamizo por un igualado 4-6, 6-3 e 6-4. Así que un partido onde o traballo da parella sería fundamental para o éxito e a nomear campeón deste nacional por autonomías. Non puido ser, o combinado galego caía ante Madrid por 6-1 e 6-2. A choiva aparecía neste encontro e desluciu o xogo, pois coa cadeira de rodas non se xoga nada ben, patinan os aros e case imposible moverse, pero non existindo opción de pista cuberta, houbo que xogalo de igual forma. A balanza terminou decantándose do lado dos madrileños. Deste xeito poñase punto final a unha competición curta en duración pero intensa. Como intensos foron os derradeiros meses para Illobre, que nesta época do ano si tivo ocasión de lanzar torneo tras torneo, o que lle permitiu aumentar as súas prestacións e sacar bons resultados. Por suposto que haberá citas a nivel individual, pero sen esquecer que Galicia intentará recuperar o trofeo de campeón o ano que ven, posiblemente xogándose esta competición na casa, xa que a Federación Galega ten previsto solicitar a súa organización. Agora falamos un pouco de todo no noso habitual apartado de breves, de resultados de voleibol, de fichaxes a nivel de triatlón e tamén de previsións moi interesantes para o noso fútbol sala, para o Parrulo concretamente. Estamos en vísperas de outra nova xornada para os representantes locais do fútbol sala na Liga, pero hai outras competicións que tamén centran a nosa atención. Por exemplo, a Copa do Rei masculina, onde o Parrulo continúa vivo e ten por diante unha cita moi ilusionante. O sorteo, a estas alturas baixo criterios de proximidade, parellou os ferroláns co Azcar de Lugo. Será un enfrontamento a un único partido, que se xogará no pabillón da Malata. As datas fixadas pola Federación son dúas, ou ben o martes 27 de novembro, ou ben o mércores 28. Semella que será o martes, xa que os lucenses teñen a Liga o venres e queren ter máis tempo de descanso. Un rival da máxima categoría do fútbol sala que chegará a Ferrol coa idea de evitar sorpresas. Para atopar antecedentes entre ferroláns e lucenses, non temos que botar demasiado a mirada cara atrás. O ano pasado, ambas escadras se viron as caras nesta mesma competición, no mesmo escenario, aínda que nunha rolda máis adiante. Foi un gran partido, onde os nosos deron a cara e a pique se estiveron de dar a sorpresa. O final caeron por 5-7, nunha cita onde os departamentais foran perxudicados claramente polos árbitros. Foron moitos os espectadores que acudiran ao recinto ferrolán, xa que era festivo e xusta a continuación dun partido do Racing en casa. Agardemos que nesta ocasión tamén as bancadas tengan un gran ambiente e puxen os homes de Mario Cabo para intentar avanzar de rolda. Eso sí, antes diso haberá que centrarse na Liga. Mañá mesmo xogan fora da casa, no Barco, coa idea de seguir sumando de 3-3. Xusto cando podemos dicir que a tempada chegou ao seu fin, o Clube Triatlón Ferrol xa está a pensar na vindeira campaña. Súa directiva xa está mansa obra, especialmente para o equipo que máis alegrías nos está a dar, o feminino. Unha escadra que se reforza para os vindeiros meses, xa que a entidade vende confirmar a incorporación dunha nova deportista. O clube conta xa nas súas filas coa vilesina Bea Álvarez, co obxectivo de mellorar o papel do equipo feminino na primeira división, na que xa rozou o podium cun cuarto posto na súa estrea na categoría. A triatleta de 19 anos que adestra actualmente no Centro de Alto Rendemento de Soria busca formar parte dun clube no que poida acudir a competicións por equipos, como a Copa do Rei ou a Liga de Clubes, e continuar así coa súa progresión, carón de varias das mellores especialistas na súa franxa de idade, que agora serán compañeiras. Asturiana cumpre co patrón das máis recentes fichaxes, xuventude por bandeira e ganas de seguir avanzando en cada vez máis competicións. Despois dun 2012 no que tomou parte na Copa de Europa de Águilas e logrou a séptima praza no Campeonato de España de Triatlón Junior e a quinta no Aquatlón, Bea Álvarez afronta con ilusión o seu próximo debut en categoría sub-23, sumándose ás tamén branquiazuis Miriam Casillas, Melina Alonso e Tamara Gómez. Agora estamos nun período de descanso para as deportistas tras meses de dura e intensa competición, pero dende a directiva do Triatlón Ferrol non se para para planificar o ano 2013, para que sexa tan bo ou mellor que o que está a piques de pecharse. Comezou a tempada para o Narón Bolea se falamos do seu primeiro equipo.
segunda campaña consecutiva, os naroneses formarán dentro da segunda división, unha competición autonómica, algo que non podemos dicir do Vagalume de Ferrol, que debido á falta de persoal e ás condicións económicas renunciou a participar nesta liga. Así que o Narón quedou como noso representante na categoría. Para a estrea recibiu na casa o segundo equipo do San Sadurniño, pero os nosos non puideron arrancar do mellor xeito. Caeron por 3-0, aínda que os parciais foron máis igualados do que pode parecer. O primeiro set do curso se saldou con victoria visitante por 20-25. No segundo, as cousas non puideron estar máis parellas. O feito se decidiu nos puntos de desempate. Pequenos detalles desnivelaron a balanza e os de San Sadurniño leváronse o gato a auga por 27-29. Foi un palo duro para os naroneses que o acusaron no terceiro parcial. Aí baixaron un chisco as súas prestacións e os visitantes certificaron o triunfo tras o 28-25 final. A festa de inauguración non puido ser completa para os brancos, eso sí, ante un rival moi forte. Chegaba cita cun punto máis de preparación, xa que varios dos seus xogadores adestraron co primeiro equipo que tomará parte da Superliga 2. Para ter a ocasión de resarcirse, os naroneses terán que agardar. O calendario desta segunda é particular e os equipos poucas veces teñen os partidos o día. Para o 3 de novembro está previsto que o Narón Bolea regrese ás pistas e faga a visitando o Xuvenil de Teise en Vigo. Pois ata aquí chegou unha nova edición de Minutos de Xogo, xe venres día 19 de outubro. Nos regresamos, como saben, o luns, a mesma hora aquí en Televisión de Ferrol, para falar de todo o sucedido esta intensa fin de semana deportiva e a ver se podemos celebrar moitas cousas, por exemplo, ese campeonato do mundo de Javi Gómez Noia. Cruzamos os dedos. Nada máis, pola nosa banda, que pasen unha feliz fin de semana. Adeus.